Noia vende complementar a súa oferta turística coa edición dunhas audioguías que permiten realizar unha visita guiada polos puntos de especial interese do casco histórico, permitindo maior flexibilidade que os tours presenciais. Nunha aplicación turística donde os visitantes, a través dos códigos QR, como acabades de ver, nos 10 primeiros establecementos, xa que isto cada ano iremos ampliando a oferta, nos 10 primeiros establecementos poderán clicar a través dunha foto, desplegar, poder a través dunha audioguía, tanto en audio, hoxe en día que todo o mundo anda con un dispositivo móvil, pode salir a información nos cascos ou mesmo no audio do móvil, ademais tamén dunha galería de fotos, non? O que conseguimos con isto é que estamos intentando que despois de que poidamos ter estes códigos QR en máis de 10 ou 12 ou 30 sitios turísticos aos que nos interesa que visiten os nosos turistas, pois poden facer xa unhas visitas guiadas que vas solo, non? Nesta primeira fase xa están instalados os códigos QR en 10 puntos da vila. A intención do Concello é ampliar os contidos da aplicación de cara a un futuro, incluindo outros recursos máis afastados, como poden ser a Cova da Moura ou a contorna da central hidroeléctrica do Tambre. Son os 10 primeiros, pero esta aplicación o que che permite poder ter os que ti queires. Entonces, fanse as traducións, os idiomas, sacanse as fotos, e por ano pois igual meteremos outros 10 ou 12 ou igual máis. E intentaremos a través desa aplicación xa marcarlle unhas rutas guiadas urbanas para que a xente pois vaya tendo un orden, non vayas paseando por aí, sepas que sales do Concello. Ahora mesmo hai outro nos Xardíns, outro no Casino, no Coliseo, Santa María Nova, San Martiño, o sea, para que fagas unha visita curta e que non tienes que desplazarte, pero sí que queremos meter elementos como a Cova da Moura ou elementos pois xa onde están o Tambre, que xa significaría pois facer outro tipo de visita, pois xa ben andando en bicicleta ou no coche ou como a ti te apetezca. As guías editadas en 4 idiomas, galego, castelán, inglés e francés, son froito de máis un ano de traballo recollido na aplicación móvil de turismo. Pretenden servir como complemento ao amplo paquete que ofrece o Concello, con visitas guiadas, servizo de información turística no Casino, así como a posibilidade de realizar un percorrido virtual en 3D polo Museo de Laudas Gremiais en Santa María Nova.